Celia, no me esqueces a merenda. Pásame, quédate. Eu tamén. ¿Levas o examen preparado? Sí, está chupado, pero cando cheguemos, díxome Lucía que lle explicara de caos, porque parece ser que as matas non son así. Hai quen di que as cousas non suceden por casualidade, senón porque está escrito que sucedan do modo no que o fan, cando e por qué. Aínda que se tivera que buscar un culpable, diría que foi o pasado. Teño unha reunión e non chego á hora de comer. Bicos, mamá. Viche esa pelexa de hoxe no recreo? Non, seguía facendo o exame, mañán contasme, si. Feito, por certo, que tal che saíu? A min creo que ben. Señal, xa che dicen que estaba chupado. Antón, veña a comer. Xa vou, mamá. Perdón, Celia, teño que marchar, miña nai está me chamando. Ata mañá. Vémonos. Ola, son Ánxela. Neste momento non me podo poñer. Inténtao máis tarde. Ola, Celia, pasou algo? É moi tarde. Sabela, miña nai aínda non chegou de traballar e xa é noite. Díxome que tiña unha reunión, pero non creo que dure tanto. Non sei a que va acudir. A ti chamoute, ou sabes algo? Non, non me dixo nada de ningunha reunión. Creo que vai ser mellor que chamemos a policía. Veña, pasa. Policía, boas noites. En que podo axudarlle? Verá, está comigo a miña veciña e é menor de idade. A súa nai leva todo o día sen pasar pola casa e non é normal que non avise. Non se preocupe, estas cousas pasan todos os días. Seguro que mañá pola mañá está aí con vosco. Pero non é normal, nena. Terá que facer algo. Sinto, aínda non pasaron as horas suficientes para activar ningún protocolo. Se mañá esta hora seguen sen saber nada dela, chamen de novo. Boas noites. Está ben, boas noites. Que dixeron? Ata mañá non poden facer nada. Queres quedar comigo esta noite? Sí, así non tou soa. Gracias. Mamá! Hola, Celia. Son a túa tía. Estou aquí porque vim de vacacións por unha tempada. Onde está a túa nai? Desapareceu onte e aínda non sabemos nada dela. Deixou unha nota explicando que ia chegar tarde e dende aquela non temos novas do seu paradoiro. Non me podo creer. Ti non te preocupes. Buscaremos a xunta e, mentre tanto, quedarei a vivir contigo. Oh! Que raro! Non recordaba isto. Podesme deixar o ordenador para facer un traballo con Antón? Sí, claro, colle aí no escritorio. Moitas grazas. Por certo, acabome de catarle que tes unha marca preto do ollo. Dende cando a tes? Dende que nacín. Recordo que a xente diferenciábame da túa nai grazas a ela. Ah, pois non a sabía. Moitas grazas. Nada. Ola, Antón. Teño unha nova e non sei se son eu que me estou volvendo tola ou que me estou obsesionando. Necesito o teu consello. De que se trata? Pasou algo grave? Veña, contosa.
Vendo fotos de cando eu era pequena, decateime de que nunha imaxe coa miña nai, ela tiña unha mancha no ollo, que eu nunca lembrara verlla. E agora, ao ir falar coa miña tía, vinlla ela. Que opinas ti? Estás insinuando que a túa nai verdadeira é a túa tía? Non... Agora que o dís, non pensas que é moi raro que aparecera ela o día seguinte do que desaparecera a túa nai? Non sei que creer xa. Mañá, se queres, vamos á casa da túa veciña e comentámoslle todo máis tranquilamente. Ela coñece as dúas de cando eran pequenas e, o mellor, pode aportar claridade ao asunto. Vale, grazas. Mañá, a unha, quedamos no meu portal. Ven, Antón, vamos a falar xa con Sabela. Canta preso, Miguel, ainda che vai dar un ataque de nervios. Temos que comentarlle un problema moi grave. Podemos pasar? Claro que sí. Adiante. Grazas. Queredes tomar algo? Non, grazas. Antón e mais eu viñemos a falar dun tema moi serio. Sospeitamos que a miña tía é a miña nai verdadeira. Como sabedes iso? Así que é verdade. Supónse que non o tiña que saber ninguén. Que vos lo dixo? Iso non é o que importa agora. Creo que todo isto ten que ver ca desaparición da miña nai. Onde podo saber algo máis? Non sei. Se cadra unha oficina onde traballaba a túa nai, saben algo máis do ocorrido aquel día. Non foi o último lugar onde estivo? Tes razón, Antón. Temos que ir ali agora mesmo. Quero acabar canto antes co tema. Tende cuidado, rapaces. Boas tardes, son a filla de Ánxela, que desapareciu fai un ano. Necesito falar con alguén que vira algo extraño aquela tarde. Recordo perfectamente a túa nai. Ese día viña falando con unha muller que era idéntica a ela. E debían discutir de algo importante porque Ánxela faltou a unha reunión e marchou con ela. Así que Mariña foi a última persoa que viu a túa nai. Dame a min que ten moito que ver co tema. Como é que a policía non investigou nada? Non o sei, pero penso averigualo eu. Temos que falar. Pasou algo? Sei no todo, non me enganes máis. Non sei de que me estás a falar. Fuches ti quen fixo desaparecer a miña nai. Quero saber onde está, que lle fixeches. Contame todo. Senta, temos que falar. Cando naciches, non tive outra opción que deixarte con Ánxela, xa que non podía facerme cargo de ti. Fai un ano, volví para recuperarte, pero Ánxela non me deixou. Non tive outra opción. Policía, dígame.